O consentimento é unha palabra tremendamente importante. Hay muchas personas que son malas, eso no me gusta. É porque sempre temos que ser nós as que pensemos así. Non quero perder a esperanza porque creo que hai que seguir traballando. Chámome Vicente, teño 69 anos. Nos primeiros 50 anos de vida, pois eu prácticamente non conocía eso da violencia de género, do maltrato que se lle daba ás mulleres, ou non me chamaba a atención, igual estaba máis centrado no meu traballo, en ir ganar o pan pos fillos, cousas así, entonces o mellor pasaba un pouquiño desapercibido eso. Non era unha cousa que lle déramos a importancia que debería de ter, ou que lle teríamos que a verdade. Estábamos acostumbrados a dicir, mira, o fulanito dalle unhas malleiras á muller que tal, cual, pero como non estaba no noso entorno, estaba no entorno de, pois, non lle dabas importancia, pasabas un pouco do tema. Eu jamás escoitei que no colegio me dixeran algo sobre eso. Non recordo escoitar ao profesor ou isto dicirme isto está mal ou aquilo faixe ou non se debe facer. Bueno, non recordo eso. Ola, son Anxo, teño 13 anos e sou o seu neto. Eu son Joel, teño 15 anos e tamén son o seu neto. Cando estaba en infantil, creo que xa algo cheguei a escoitar cando tiña 8 ou 9 anos. Imaginadvos que eu saio con alguén. Eu saio con alguén e lle digo non me gustan os teus amigos. Non quero que estés con esa xente, porque só quero que estés comigo. Sentimos también de que podemos vestirnos como queramos, hacer lo que queramos, sentir igualdad. También podemos hacer lo que queramos y cosas boas. Pero no todo el mundo hace esas cosas. Hay muchas personas que son malas y eso no me gusta. É moi claro eso da liberdade de escoller, cada quen pode ir vestido como quere, unha liberdade sexual, por exemplo. Eu levo este xersei rosa a propósito, nunca hai ningún problema. Falamos antes que as cores xa non identifican que unha victoria ben grande, non identifica unha cor de nenos, unha cor de neno. As cores son cores, pero hai que seguir recalcando, por exemplo. Eu son optimista, eu creo que vamos a mellor. Hai anos fixemos un obradoiro no Concello de Poio aquí, que era co tema dos xoguetes sexistas. E falando coas compañeras de igualdade, dicíndolle, mira, isto non hai que facelo xa máis, porque non diferencian un xoguete de nenos e de nenas. Imaginades unha cousa, imaginadvos que eu a miña parella... Ides ter que transformar o voso pato para construir un modelo que represente a ese home que admirades. Sí, eu tamén estou pensando no meu pai. Pois porque é o home da miña vida, o que máis me coida, axuda en todo. Os nenos son mal educados moitas veces e non teñen valores porque non pensan, non ten unha visión da vida como os nosos pais. O mellor cando teñan fillos son diferentes. Queren chamar a atención, dicindo, pois, locuras. Podedes achegarvos un pouco, Eu tengo colegas que no beben, que además se divertían mucho llevándose a pibas que estaban colocadas y tal, que ya estaban bailando, no sé qué, y él no estaba colocado. Entonces él, para él era muy fácil. Dixo que os seus amigos saían de festa e non bebían, que eso está estupendamente, e que logo se levaban as pibas por aí. Por que creedes que é un bo discurso ou un mal discurso? Tengo que ligar conmigo porque yo no soy consciente de que cuando bebo pues lo que hago, ¿sabes? Y si él está también borracho. Pero es que lo que dice ahí es que él está bien, se aprovecha de las tías cuando están borrachas. Si a ti se te acerca una persona borracha, sería distinto. Entonces sería culpa de ella y culpa tuya. Por eso existe o consentimento, é unha palabra tremendamente importante, porque nin hai que continuar e se comezas podes decir ata aquí, nada máis. Preguntad a cualquier mujer honesta, a ver, chicas, complica un poco la cosa, si le parecería bien
que un hombre fuera a un bar donde sabe que todas las mujeres, un porcentaje alto de mujeres, van a intentar seducirle. Si la mujer... Estades de acordo co que di? Ninguén ten que xulgar como se viste outra persoa nin para que se viste, porque non sei con que dereito vos creedes. Claro, yo me visto como me gusta porque me gusta como me quedo, ya está. No tengo por qué ir a guarrear por lo que llevo puesto. Pero que sabes tú y hay más personas. Digo yo. ¿Y eso qué tiene que ver ahora? Pero si los primeros sí, cuando te fijes. No te fijes. Esperar en sí. Non intentamos convencer a ninguén, intentamos que reflexionen e que consigamos un espírito crítico dentro dos adolescentes e das adolescentes, porque ao final actualmente nas redes sociales eles escoitan un montón de cousas e non saben se realmente o que están escoitando quen o di, por que o di. Ao final actualmente estamos falando de personaxes, Jim Bros, os Crypto Bros, e que teñen un discurso que vai un pouco co odio ás mulleres, coa misoxinia, e as nais e os pais non saben o que ti dis, con quenes son, ni por que están aí. E aquí non se trata de ir en contra de ninguén, senón que todos rememos a prol de... Poden ver o que queiran, porque non se trata de prohibir. Se prohíbes, xa sabes o que consigues. Todo o contrario. Entón, se trata de coñecer, de decir, mira, quen ves? Que di? Que che parece? Os pais e as nais teñen que coñecer que ven os seus fillos e as súas fillas, e non pode ser todo libre. O mellor que eles, os nenos e as nenas, lles ensinen ás súas pais e ás súas nais. É moi interesante cando eles te mostra, porque eu aprendo moitísimo. E son eles e elas os que me ensinaron a todos estas personaxes que moitas deles pertenecen á chamada esta machosfera. Temos avanzado? Sí. Hai parón? Tamén. Hai certa involución nalgúnas cousas? Penso que tamén. Non quero perder a esperanza porque creo que hai que seguir traballando e seguir reconducindo e dándolle valor e visibilidade a eses cambios, a eses mozos e a esas mozas que pulan por ese cambio. Hai de todo, como en todas partes, pero moitas veces o meu medo é que os que pensan diferente, que están pensando nese camiño da igualdade, do respeto, están sendo invisibilizados. Aquí no instituto, posiblemente no, pero luego puede haber otros sitios o lugares que igual sí. Que en el instituto hay profes, hay todo y no. Y yo creo que no, es lo que yo creo. O sea, alguna religión que impida cosas así o cualquier movida, yo no sé, en países menos desarrollados o así, no sabrá, pero en Europa no hay aquí? tanto. Yo depende. No, yo vivo en un pueblo pequeño, así que no hay mucho problema. Depende del sitio. Pero luego si vives en una gran ciudad, eres chica y hay gente por la noche, yo entendería. Sí que notamos moita diferencia entre o comportamento dos nenos e das nenas. Ten que ver pois, co grupo de iguais, como se relacionan entre sí e a que lle dan importancia. Igual a nivel de, non sei se dicir madurez, hai unha diferencia en pensar en temas relevantes da vida social e cotidiana non son as mulleres, son moi distintos. Hai que facelos sentir incluídos, que tamén o problema lles afecta, bueno, que ao final é algo que afecta a todos e todas, que non é algo só de mulleres ou só de homes. O home, por naturaleza, parece que nos gusta ser máis altivos, non? Estar por encima de... Ben, non é así. O problema está en que hai homes que pois non se sabe onde teñen a cabeza. Non por que ser físico, pode ser insultando, pode ser haciendo muchos tipos de violencia machista que existen, económica. E querer sentirse diante dos demais, eu son o que mando, e o que fago, e o que... Non é que só o mellor faise moitas veces diante dos homes, logo por detrás non é eso, pero bueno. E non hai ningún problema nen en mostralo, nen en non mostralo, pero os sentimentos teñenos todas as persoas, é a base da natureza. Dice, mira, eso non, a mí non me dá pena ninguna, ou isto, por que te pos así? Pois eu non choraría por eso, cando había xente que sí, que tiña sentimentos e que tiña... pero non caía ben entre os mozos, non era unha cousa que rimara ben. Gracias por venir a todas e por mostrar el interés en este taller de autodefensa personal. Saindo de cear cos compañeiros de traballo, eu ia pola ponte e viñan 3 homes, un deles non sei que, viña en plan de juerga, pero eu decía, ben ben, non ben ben, a ponte da barca, onde te metes, afortunadamente, pois nada, era simpático, nada máis, pero claro, a alerta lévala. Irá nos xenes, vas máis atenta, porque o perigo non é inexistente.
Non hai igualdade desde pequeniños, porque xa se crían de maneira diferente. Educarlos de forma que non tengamos que chegar a isto, sabes? A educación, homes e mulleres, que xa desde a igualdade, desde abaixo, e que non teña que estar habendo ahora talleres deste tipo, cursos deste tipo, non? Nunca me ven atacada, pero estou facendo porque calquer día sei que me poden atacar, entonces xa vou con eso na cabeza, non? De pensar, pois eu me vou ter que defender, é porque sempre temos que ser nosas que pensemos así, porque eles tamén poden nos atacar pola calle, pero non están pensando en facer un curso destes. Un curso destes, ao final, sempre va dirixido ás mulleres. Espero que na miña edad que xa non me toquen esas situacións. Claro, eu tengo unha niña de 15 años. Claro. Vivo sola con ella, entonces aprender y yo para explicarle tampoco a ella en casa un poco. Es una lucha continua toda la vida. La carga de la casa, la carga de los niños, el trabajo, todo es todo así.